Bueno, unha vez cocido o centolo, despois de dado tempo, como comentamos anteriormente, aproximadamente que este pesa sobre 1 kilo, 1,1 kg aproximadamente, pois suele estar entre 15 e 20 minutos. De acordo? E para empezar, o que facemos é, bueno, despatar o centolo, de acordo? Abrimos, separamos o cacho do caparazón e cortamos. Procedemos a limpar o centolo, de acordo? Limpámoslo perfectamente ben, despatámoslo. Para despatalo hai que cortar na segunda vértebra, de acordo? Tendo cuidadiño de non romper, porque senón parte da comida nos quedaría da pata e non no cacho. Damoslle unha voltiña, da maneira que estamos facendo, de acordo? Perfectamente. Aí o temos. De acordo? Por outro lado, vamos a sacar o cacho do caparazón, abrindo pola parte de atrás, separamos o que é o cacho do caparazón, de acordo? Aquí o temos. Colocamos xa de forma decorativa. E hai dúas opcións. Un é aplastándolle aquí onde ten a boca, vale? Retiramos esta parte de aquí, que é incómodo para comer. Retiramos e colocamos de forma decorativa. No cacho eliminamos estas membranas, non se suele comer. Aí o temos, e cortamos. E en función da cantidad de xente, pois se corta. Podemos cortar en este 4, en 6, polo tamaño que ten. E presentamos. E agora procedemos coas patas, vamos indo aplastando con coidadiño e vámonos colocando de forma decorativa. A presentación delo tamén é moi importante. Se as patas, por calquer motivo, non están ben aplastadas, sempre se presenta no comedor con unhas pinzas. Isto que estamos facendo agora é o que comentamos antes, a diferencia que tiñamos entre un centolo francés e un centolo daqui da ría, pois é tamén o das patas. Isto que estou facendo agora mesmo nun francés prácticamente sería non imposible, porque se fai, pero hai no que facer un pouquiño máis, hai no que aplastar máis, na cal se aproveitaría pouco das súas patas. Agora me quedan os dous máis pequenos. E aquí temos o centolo xa preparado para salir á mesa e degustar.